dirixímonos pola autovía das Rías Baixas, cara a Lagoa de Antela, unha vila do concello ourensano de Sandiás, o Castro. Ao parecer, é visible grazas a unha torre, a do Homenaxe, construída na primeira metade do século XII. O primeiro que atopamos é un forno, pero vemos que está en ruínas. Meu Deus, xa non sei onde estou. Hola, boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Moi ben. Estamos buscando a Fernando, que é fillo de veciños do Castro. Como podedes ver, estamos nun dos sitios máis bonitos que ten o concello de Sandiás. É a única referencia que se pode ver desde cualquier punto, tanto da laguna, pases por onde pases, ou dispomos dunha xente maravillosa. Ceferino. Felisa. María Josefa. Que ven por aquí, anímanos a tarde. Viva Ramboia, Ramboia viva, viva Ramboia, aunque sea toda a vida. E podemos disfrutar con eles contando as súas historias e intentando relatar o que non saben o que é a historia do castillo. E este é o pueblo máis vello que hai por aquí no andamento de Sandiás. O número de lugares abandonados do noso país incrementouse nun 15% nos últimos 7 anos. Galicia ten 1.300 núcleos de poboación sen un só habitante. No Castro quedan 3. As ruínas, co tempo, supoño que alguén se interesará, se irán arreglando as casas, intentará reconstruirse isto e non fer solo o mínimo de conservación, senón chegar a destacar algo, un patrimonio que temos aquí, que é de todos e que é o noso pasado. E realmente, se non conservamos o noso pasado, se non pensamos no noso presente, o noso futuro, me parece que vai ser moi malo. Pola nosa parte, desde vivir aquí, só podemos pedir que se cumpra o desexo de Fernando. O que queríamos dicirmos que viñerades, aunque parece que este en ruínas, visitar aquí o castillo e observar desde o alto todo o que se pode ver desde ele. Non podemos marchar sen comprobar cal é o gran patrimonio da vila. Hola, amigo. Hola, que tal? Moi ben. Todo ben, non? Estamos esperando con brazos abertos que veña a xente visitar este pueblo. Hai que charlar un rato, pasan con eles, esperan a xente que ven á torre, pois esperamos que veñan máis a visitar isto e que isto pois, destaque dentro do concello e que alguén se interese para que isto suba para arriba, porque non é para despreciar. É parte da nosa cultura, parte do patrimonio do Estado, e eu creo que alguén se ten que interesar para que isto siga vivo. Acordamos 22 veciños e agora hai 3 ou 4 personas. 3. Se este pueblo tuvera o camiño que ten hoxe, había máis xente. Pero daquelas eran todo unhas pedras mal postas. E a xente escapouse de aquí. A estrada, no seu momento, chegou tarde. Xa é hora de que as solucións, alo menos para Sandiás, cheguen ao seu tempo. Son Felisa e son veciña deste pueblo. Non teño luz nin auga. Por qué? Por que non me pon? E debían me por a luz e a auga. E como fai para vivir? E como fago? Teño que cociñar no chao. Con lume? Sí, con lume. Eu son moi traballadora, moi truanona. Hasta sempre. É paradóxico que tan preto da autovía unha persoa non teña nin luz nin auga. Adiós! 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 Vamos ao lado! Veña!
marchamos, pero volveremos. Temos un problema, pero non queremos seguir tendo este problema. Adeus.